Ola, un saúdo a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo cuns minutos de retraso sobre as 7:30 hora de Vigo, que era a hora na que ia comezar esta emisión. Comezamos un novo directo do Bar Celeste nesta ocasión para celebrar unha victoria 3-2 do Celta fronte ao Sevilla en Balaídos, que achega un pouquiño máis o Celta a eses postos europeos que darían opción a xogar, pois, quen sabe, a Conference League ou a Europa League. Xa fixemos un breve directo de reacción xusto despois do partido, pero hoxe imos falar cun pouco máis de profundidade sobre o encontro, os xogadores que tiveron un bo partido, os que quizáis non tiveron tan bo partido, pero en xeral a vitoria do Celta foi unha vitoria verdadeiramente coral, porque estar xogando con 10 fronte a 11 xogadores durante máis de 50 minutos e aínda así gañar o partido 3-2, pois aínda que fose na casa, non é nada sinxelo, e o Celta fixo un partido magnífico donde moitos puntos de vista. E para comentar ese partido hoxe aquí no Bar Celeste temos, por suposto, o cofundador do bar, o meu bo amigo Fernando Rodríguez. Fernando, que tal? ¿Qué tal? Buenas tardes, Antón, y a ti y a todos los celtistas y amigos del Bar Celeste. Pues aquí, casi un sin vivir, hace nada grabábamos el bar después del partido y ahora, poco después, otro nuevo bar, porque mañana se retoma la liga. Es un final frenético, pero bueno, vamos a un poco a refrescar ese gran partido que confirmó lo que yo comentaba, ¿no? El equipo que tiene fútbol y el que no lo tiene. Sí, o Celta, dende logo, tivo moito máis fútbol, xogou un partido moi serio e conseguiu eses 3 puntos que no descanso era difícil supoñer que o Celta gañaría o encontro. Pero así foi, 3-2 fronte ao Sevilla, e en Madrid, aínda pensando na Europa League, está Marta Comesaña. Marta, benvida unha semana máis. Hola, ¿qué tal, Antón? Hola, Fer. Hola a todos os Buenas. celtistas ao longo do mundo que estarán moi contentos, non? Despois da victoria increíble do sábado, porque eu, polo menos, eu penso que a maioría da xente no descanso non dábamos un duro por este partido, non? Pero é verdade que este equipo nunca deixa de sorprendernos e de confiar en sí mesmo. Bueno, os resultados están aí por méritos propios, non? Estamos de séptimos e con moitas posibilidades de clasificarnos para Europa, non sei se para a UEL, como eu digo, ou para a Conference. Dame igual, a verdade. A min tamén me dá igual, porque sería un premio moi fermoso para este equipo. E no centro da cidade de Vigo está o poeta celtista de pro, gañador de moitos premios literarios, pero un dos socios con número máis baixo do Real Club Celta de Vigo, o meu pai, Antonio García Teijeiro. Antonio, que tal? Hola, Antón. Encantado de estar aquí con vos, de ver a Fer outra vez, xa que non o puiden ver outro día, porque chovía que liscou, deixoume colgado. E a Marta, que sempre é un placer vela. Estou contento, feliz e disposto a dar a miña opinión, e se podo ser levar a contraria a algo. Por iso penso que as apostas non están moi altas nese sentido. Levará Antonio a contraria a alguén? Penso que as apostas están bastante baixas. Pero tamén en Vigo temos, para rematar o quinteto de voces que se dan cita hoxe neste Bar Celeste en directo, profesor titular de Filoloxía Inglesa, un celtista tamén de pro. Deixo para o final por unha razón que agora veredes. Jorge Luis Bueno, benvido unha semana máis ao Bar Celeste. Que tal, como estades? Eu tamén estou contento de poder estar con vosco hoxe. Bueno, falamos outro día de que era un partido importante, comenzar gañando estes 3 puntos, que cando todos pensábamos no descanso que bueno, que tiñamos que minimizar os danos, non? Que bueno, que xa ninguén daba moito, pois de novo penso que Claudio Giraldez volveu a sorprendernos coa súa lectura do partido, coa súa boa man para intentar pois darlle outra volta
a verdade é que penso que todo o mundo no estadio pasamos moi ben. Bueno, para min ese último gol do Sevilla que quedou a cousa en 3-2 foi nada, unha anécdota. Eu penso que o resultado global tivo que ser 3-1 porque realmente era o que se estaba xogando. Pero, bueno, tempo teremos de comentar por que se chegou ata eses minutos e, bueno, o ben que o pasamos co xogo desplegado nalgúns momentos co Celta e, sobre todo, penso que se temos que destacar un nome por encima de todos, penso que este foi un partido de Claudio Giraldez, totalmente. De lectura de partido, de saber que pezas teño, como podo cambiar o xogo e que podo facer para que este minimizar danos, ao final, pois, fose unha victoria moi merecida, moi traballada, de moito esforzo e moi necesaria para poder ter esa esperanza de xogar Europa, que eu tamén coincido con Antón, non é tanto polo que se pode facer o ano que ven, senón un premio para estes rapaces, para este equipo, para este entrenador, para esta maneira de intentar facer outra cousa distinta, que todo o mundo, ao principio, o decíamos, non se con esta xente é coa que temos que garantir a permanencia, con esta xente a que temos que intentar salvar o ano. Pois non solamente se salvou o ano, senón que estamos nun fin de tempada, que non estamos mirando cara abaixo a ver que facemos para sacar puntos para salvarnos, sino que estamos mirando cara arriba moi confortablemente, disfrutando de cada partido destas últimas 4 jornadas. Entre os moitos intereses, ademais, que ten Jorge Bueno, un, por suposto, é o fútbol, é o Celta, pero tamén é, e iso é importante, especialista na literatura medieval inglesa, e ven de saír, Jorge, da editorial Rinoceronte, este libro, este volume que aquí teño na man, O Parlamento dos Paxaros e o libro da Duquesa, do gran poeta inglés Geoffrey Chaucer, Rinoceronte, como digo, da editorial de Cangas do Morrazo, publica este libro. Jorge, brevemente, para comenzar, hálanos un pouco do que se pode atopar nestas páxinas. Bueno, pois como ben falaba, se poden atopar eses dous poemas, que son do sono, do típico poeta medieval que entra nun xardín, cae dormido e, bueno, ten unha aventura onde pasan diferentes cousas. E son dous textos pois moi cargados de lirismo, de sentimento poético que están moi cercanos a nós, pese a ser pois textos do século XIV. E penso que a xente pode encontrar pois dous textos para coñecer a este autor, senón para encontrar pois moitos fíos de conexión co que nos pasa no mundo, non? A semana que ven, por certo, vou estar na Biblioteca Pública Juan Compañel de Vigo, cun club de lectura que están a ler neste ano, e a ver que resposta teño. Sempre son cousas que me encanta falar cos lectores, coa xente que lee estes textos por placer, como calquera outra obra literaria. É unha das nosas tarefas máis importantes, non? Intentar, por estas traduccións, achegar estes textos a xente que quera ler, que teña pois interese pola literatura e que quera pois falar delo. Penso que vai ser como sempre, unha tarde moi interesante. Que día é, Jorge? Repite, se podes. Pois non lembro, a finais de maio, 26, 27, unha cousa así, dentro de dúas semanas. Pois aquí está, ese é o libro, Parliament of Fowls, o Parlamento dos Paxaros, e o libro da Duquesa de Geoffrey Chaucer, en traducción magnífica ao galego de Jorge Luís Bueno, publicado pola editorial Rinoceronte. Pola miña banda, dicir que a verdade é que é unha delicia ler eses dos poemas longos, poemas narrativos, realmente, magníficamente traducidos, Jorge, parabéns, xa cho dixen, tamén por escrito, porque con todo isto a literatura en galego enriquecese moitísimo. E precisanse de libros como ese, e como moitos dos que publica Rinoceronte, que ten moitísimo olfacto, ademais, literario. Non esquezamos que Han Kang estaba traducido galego e lin eu a vegetariana en galego, concretamente. E foi unha delicia ler ese libro, se o dixen públicamente, e volvo a dicir aquí. De novo, Jorge, parabéns. Pois unha Dream Vision, unha visión de
soño, dentro do soño, como soño é o que está a vivir o Celta, Claudio, realmente, porque vaya traxectoria do Celta esta tempada, 49 puntos, séptima posición, e como sei que Marta ten que sair antes cos demais e ten menos tempo, pois para comezar o comentario do partido, comezo con ela, pregúntolle a ela directamente que lle pareceu o partido, cales pensaches, Marta, e despois os demais, por suposto, que foron as chaves deste encontro, que, como dicíamos, o descanso, as cousas non estaban claras pro Celta, pero a segunda metade, para min, foi antolóxica deste equipo de Xiraldez. Marta, e despois continuamos cos demais. Bueno, pois imagino que estaremos todos de acordo o que dicía antes Jorge, que a chave a tivo Claudio, non? Sobre todo dende o descanso, máis que nada. Eu penso que se alguén mereceu gañar o partido dende o inicio foi o Celta, porque foi o único que propuxo algo, a verdade. No primeiro tempo, pode ser que nos primeiros minutos entrara mellor no partido o Sevilla, porque tivo un par de ocasións así que chegou un pouco fácil área, xa sabemos que os inicios do partido non se nos dan moi ben, entramos fríos, non? Case sempre, pero pasados os primeiros, penso que 5 ou 10 minutos, aí os rapaces colleron o control do xogo e comezaron a chegar á área e ter ocasións, e así chegou o primeiro gol, por certo un golazo que xa iba sendo hora de que marcase, porque se lle notaba que tiña moitas ganas, e Laix Moriba, con ese golazo dándose a media volta, e entrou, e eu penso que lle dá un medio en semifallo co pé, pero entrou e foi un golazo espectacular. Despois, pode ser que a partir do gol se durmiran un pouco, non? E aí o Sevilla voltou a ter un pouco o control e chegou un par de veces máis e tal, pero claro, a xogada que marca o partido completo é a xogada do penalti ao final do primeiro tempo, cando xa parecíamos que nos íamos ir ao descanso con un 0, chega esa xogada desafortunada que lle dá o balón no brazo a Marcos, que é un penalti inapelable, aínda que non tivese intención. E despois a decisión do VAR, que non sei se... Pois non sei a verdade que dicir sobre iso. Na televisión me parecía que sí que podría ser vermella. Despois o voltei a ver despois, na repetición, e xa non antilla tan claro, porque xa me parecía que o balón ia como... se ia ir de longo. Pensaba que Peque non ia chegar. Entón, non sei, penso que o árbitro se fiou do VAR, pero tamén hai que ter as narices de ver a xogada e dicir, pois podedes dir o que queirades, pero eu penso que non é para vermella, e continuar coa decisión tomada no inicio. E aí, claro, cando marcan o penalti e con 10 e o que se vai en Marcos Alonso, eu xa pensei, bueno, isto vamos a pensar en empatar, se é posible, e a ver que pasa. E despois, na segunda parte, foi un gusto velo xogar a todos, porque é verdade que o Sevilla continuou, apenas chegou. Cando chegou xa íamos gañando 2-1 ou casi que 3-1, que tivo... Non, íamos 2-1, non? Cando tivo aquel cabezazo que foi un paradón de Guaita, que tivo Guaita dúas moi boas na segunda parte, e despois o segundo gol, que, bueno, que veo cando xa era minuto 98 e xa non tiñan moito para facer, pero a leitura que fixo Claudio no descanso para min é crucial. Fixo os trocos que había que facer, e o Celta nunca lle perdeu a cara ao partido e tivo a confianza de ir para adiante e co convencimento de que podía gañar, como finalmente gañou. Penso que Antonio e Fer tiveron a oportunidade despois do partido de explicar o que eles pensaron desa xogada da expulsión. Jorge, como viches ti esa xogada polémica? Hombre, a verdade é que, bueno, no campo, pues sí que se viu claramente que penalti podes pitar, evidentemente. Tamén é verdade que para min ese penalti é exactamente o mesmo que fixo onte Tchouaméni no partido do Madrid-Barça, exactamente a mesma. Non, porque a man non estaba en posición natural. Estaba baixando, aí estaba baixando, Jorge, estaba baixando. Claro. Eso clarísimamente, ¿no? Eso entrando aí, os dous para min son penaltis, claramente. O que non teño tan claro é a vermella. Eu penso que aí tamén González Fuertes, que non se caracteriza por ser un árbitro dos mellores, máis ben todo o contrario, non tivo personalidade para decir, pois non, pois realmente
me ratifico no cartón amarelo e xa estaba, non? A mí, evidentemente, non me pareceu xusta a expulsión e condicionou todo, pois, todo o partido a partir de aí, non? Pero esta cousa que penso que moita xente comentamos onte, non? E o interior, a falta de homoxenización de criterio. O sea, aquí o que non podemos é que ás veces xa non chegamos ni un día a outro, é que na mesma xornada podes ter a mesma xogada ás 4, ás 7 e ás 9 ter tres árbitros que digan tres cousas diferentes. Eso realmente non pode ser. E tampouco me vale iso de, bueno, como é a primeira vez que fai unha cousa, non hai que sacar amarela porque non sei tal. É que eso é como decir, no, bueno, como é a primeira pregunta e que un rapaz contesta mal, pois non imos a corrixir. Ese non é. E o que non pode ser é esa variedade de criterios tan absoluta que temos nestes últimos tempos, non? Pero, bueno, para min, amarelo, eu non tivera expulsado a Eu penso exactamente igual que Jorge, pero exactamente igual, creo que non hai dereito ao que están facendo, e efectivamente, cando onte vin para gozar como perdía o Madrid, pero vin a reportaxe, non vin o partido, e vin a mano de Tchouaméni, quedei auténticamente abrallado e enseguida me veo a cabeza a man de Marcos. É evidente que era penalti, pero eso de que era unha colasión cara de gol, imos deixalo. E ao árbitro, que como ben dixo Jorge, non o viu así. O que pasa que como non ten personalidade, se foi ao VAR, e como el tamén é árbitro de VAR, Claro. Pues resulta que se rajou, como dixemos. É que normalmente, cando lles chaman do VAR, cambian as decisións. Ese é o problema. Ás veces o de onte do Madrid o Barça, a decisión que tomou cando o penalti non a mudou, pero normalmente mudan de opinión. Iso que non podería ser. Sí, claro, pero xa sabes, que mudan en función de quen sexa tamén. Está claro que onte o Madrid non podía perder, porque despois anulan un gol por unha man a Fermín que, vamos, é de risa, é como para montarse. É que non hai unificación de criterio, claramente, porque... Ademais, nesa xogada é de coña porque despois desa man o balón volve a outro xogador, co cal, ao final, quero dicir, tamén houve outra xogada antes que foi moi parecida. Pasa unha cousa que se pode pitar, non se pita, entón o balón rebota, co cal habilita un xogador, e pitan non sei que, o sea, foi un despropósito de arbitraxe. Pero esa historia de que pode deshabilitar un fora de xogo se o balón é tocado polo defensa ben controlado en tempo e forma. No, claro. Pero isto foi a man. Entón, xa non é fora de xogo. Eso foi a man que para min foi un rebote, non foi man realmente. Claro, non gañou nada con esa man. Foi de casualidade. Eso sí que formaba parte do corpo. Deberían voltar a voluntariedade. E xa estaba. Non hai solución. Estaban moitos problemas con iso. No, ten voluntariedade ou non ten? É moi interpretable. O que tamén tiñan que empezar a facer, como sucede noutras ligas, non? Que os árbitros que son árbitros de VAR non sexan árbitros de campo, porque realmente é que non pode ser. Se ti arbitras hoxe, a semana que ven estás no VAR, como dixo Antonio antes, e claro, Gonzalo Fuertes estivo no VAR a semana pasada, esta vez está no campo, entón, claro, ao final queda todo unha cousa como de colegueo asqueroso, que realmente, se empezase por iso, pois que un plantel de xente que sexa arbitraxe de VAR, esa xente non vai aos campos, e o mellor tampouco solamente temos moito, pero algo se faría, non? A ver... Falando do partido... perdón, non sei... No, iba a hablar de la jugada esta de VAR. A ver, yo coincido con vuestra opinión en general. Es decir, de hecho, el árbitro está en una posición buenísima. O sea, González Fuertes ve la jugada, pero vamos, en primera fila. O sea, está muy bien colocado. Entonces, yo creo que saca una amarilla porque ve el directo, que al final es lo que vale. El directo no vale que te repitan algo a diferentes velocidades. Y en el directo saca amarilla porque entiendo que interpreta que evidentemente ese jugador no va a llegar y además está Guaita, que yo creo que podría llegar incluso antes. Entonces, sí. Es una amarilla que me parece adecuada y lo decía, no sé si era Marta antes, que muchas veces, bueno, pocas, por desgracia, los árbitros cambian de opinión cuando van al VAR. Yo recuerdo dos casos, uno de ellos precisamente con el Celta, hace algunos años en Mallorca, con, bueno, uno de mis árbitros preferidos, que es
Burgos Bengoechea, ¿no? En aquel momento de Burgos no cambió su opinión, por desgracia, pero vamos, son contadas las veces que los árbitros cambian de opinión cuando van al VAR. Entonces, esta vez fue una de las veces que... Bueno, que a mí eso no me parece mal, porque si te chaman es porque te despistaches, ¿no? É dicir, que sí, pode ver cousas, claro. o normal é que haxa máis cambios que manter, non? Eso está claro. Sí, pero está claro, o que está claro é que hai ter a personalidade para manter a túa opinión, que como ben dixeches, Fer, estaba moi ben colocado para saber o que podía pasar. ¿Cómo? Y tardó 0, en pitarlo, y me parece que era clara. Bueno, entonces, que o penalti é clarísimo. Sí, claro. Porque Entonces, ¿qué pasa? fue vermello, claro. Claro, evidentemente, hecho en falta esa falta de personalidad que tuvo González Fuertes, pero también voy a decir una cosa. Es verdad que yo al principio del partido, antes de empezar, temblaba porque me parece que es, si no de los peores, de los árbitros más flojos de la primera división. Aún así, de decir, este partido, quitando esta jugada, me parece que fue muy bien llevado por González Fuertes. O sea, me parece un buen arbitraje en general. Más allá de esta pero é a xogada clave do partido. Es la jugada clave, pero es que mucha gente en la grada ya lo cruzó a González Fuertes. Normal. Bueno... Ten cousas que non pode ter un árbitro. Se lle poñía os xogadores así cos brazos como dicindo que? O sea, cousas que na verdade que deixan moito que desexar como árbitro. E o Sevilla comportouse de xeito marrulleiro todo o partido. Eso é o que quería decir. Estaban, empurraban, e despois non sacou tarxeta ninguna. Co beneplácito do árbitro. Exacto. Si tu jefe es marrullero, léase Joaquín Caparrós, tú vas a ser marrullero. Pero iso dame igual, pero o árbitro está aí para controlar iso. Sí, Tiña claro. que ter sacado cartóns amarelos, e non sacou un. O peor de todo é que pudemos perder o partido pudemos perder e perdemos a Marcos Alonso para mañá. A verdade é que é un castigo brutal para un equipo como Celta que está loitando por entrar en Europa. Bueno, con relación ao partido, deixamos o árbitro porque esa xogada eu creo que xa está clara, para nós está moi clara. Para min o partido non foi un bo partido do Celta desde o punto de vista bonito, non? Madre mía. Pero o Celta foi o único equipo que propuxo fútbol. O Sevilla, como moi ben dicía Marta, foi un equipo lamentable dende o meu punto de vista. Dos piores, barulleiros, sin ideas, lanzando balóns, o sea, todo o seu xogo era falta e despois, cando podía, provocar faltas para centrar sobre o marco do Celta, sobre a área, é dicir, balóns a área, o perigo real montaron, o sea, houbo só nos cornes, porque xa sabemos que o defendemos como defendemos, pero realmente de xogada, nada de nada. É dicir, un equipo, para min, que non me extraña que estea onde estea, que onde este neste momento, pero realmente foi penoso. O Celta propuxo fútbol, hubo cousas bonitas no primeiro tempo, certas combinacións que se os fai o Barcelona, pois diríamos que son maravillosos. Bueno, e o gol de Ilaix, Bueno, xa, por suposto. E logo teño que dicir que, como a todos nos pasa, que cando pasou a xogada negra, todos pensamos no peor. Pero aí, en este caso, teño que dicir que Claudio estivo magnífico. E teño que dicir que Claudio estivo magnífico porque había dúas posibilidades. Ou te botas atrás para conseguir un punto, ou cambias ese centro de campo que estaba fallando clarísimamente por parte de Damián e faz un centro de campo moito máis potente, moito máis forte, co cal consigues levar o temón igual do partido e non permites que defender en bloque baixo para que te estean centrando, que tarde ou temprano caería algún gol, non? Entón, iso para min foi o máis importante. O partido que se largou Bertrán na segunda parte foi maravilloso. Bueno, e aí estivo un medio do campo con Moriba, que estivo sensacional. Sí. A parte do gol, estivo sensacional. E con Fran, a verdade que foi a chave de todo isto. E logo houve outra cousa importante que foi a saída ao campo de Javi Rodríguez. Javi Rodríguez fixo un partido excelente, un medio tempo excelente. Entón, esa é a chave. E logo,
hai que recoñecer que hai un señor que se chama Borja Iglesias que mete un gol cunha calidade verdadeiramente excepcional. Unha tranquilidade, sobre todo. Unha tranquilidade, outro le pega por diante como fose e el non mira, levanta a vista e clava. Bueno, nese momento foi un momento de fusión, de loucura. Eu me abrazaba a xente como se fose un neno, porque realmente era tal a rabia que levabas dentro, non? Que te puidesen levar esos tipos ao partido, co que estaban expoñendo. Sí. Que... A verdade é que me levaba o demo, non? Entón, bueno, eu creo que estou moi contento do partido que fixo o Celta. Alguén aí que puso algo aí, me parece que está moi equivocado, que coite primeiro antes de poñer nada. Eu non estou criticando o Celta, todo o contrario. Digo que non foi un gran partido desde o punto de vista técnico-táctico, pero digo que o Celta fixo fútbol, intentou facer fútbol, mereceu o partido e que saímos todos emocionados. A min caíanme as vaguas ao final. Dígolo así. Os hablaba antes Marta del inicio de partido. Es verdad que el Celta empieza bien y luego, como suele suceder, entregamos 2 balones y se crean 2 ocasiones para el rival. Entonces, claro, todo el buen trabajo que llevas haciendo en los primeros minutos, te despistas o te duermes en 2 momentos y al Celta ahí es donde se nos han llevado muchos puntos, ¿no? Entonces, nos volvió a pasar eso. Afortunadamente no fue la cosa a mayores, pero una vez más... Pero fíjate un momentiño, Fer, solo un momentiño. Pero fíjate que todo o perigo que montaron foi esa xugada que foi unha cousa illada e corners. Porque por fútbol, a pesar colgaron balóns, foi o único que fixeron, colgar balóns. Claro. Mesmo neses momentos que o Celta parecía dormido, como di Fernando. Sí, y ahí fue donde empezó a destacar Guaita, que volvió a hacer otro gran partido. Totalmente. Se ha recuperado Guaita, la verdad, para este final de Liga, ¿no? Y bueno, luego sí que pienso que el Celta, después de esa situación del penalti, en la segunda parte es el que propone, como estamos diciendo, crea juego frente a un Sevilla que ni con 11 es capaz de crear nada, absolutamente, y acaba llevándose ese partido. Entonces, yo discrepo un poco contigo, Antonio, en el sentido de que a mí me gustó mucho esa forma de ganar el partido con uno menos, que es que no se notó en ningún momento que éramos uno menos. O sea, no, pero ¿cómo? ¿En qué discrepas? Hombre, dijiste que no te había gustado el Celta. No, digo que no fue un partido de calidad, que no fue un partido de calidad. No estoy de acuerdo, no estoy de acuerdo. Vale, o sea, vale, pues, vamos. Vale. O sea, en unas condiciones terribles, el Celta puso el fútbol, o sea, que realmente no te dabas, si no hubieras llegado al partido al principio del partido inicial, no te das cuenta de que vamos con uno menos. O sea, pero eso es distinto. La capacidad de Claudio para... Hombre, la capacidad foi un partido de calidad, esos partidos que... Joder, bueno, pues entonces... eu penso que podría ter sido un partido de calidade, pero cargou non foi o árbitro con esa decisión. Fixo o partido que lle conviña e fixo moi ben. Pero eso de calidade... Cualquier outro equipo se habría encerrado atrás. El Celta... Pero eso xa o dixen eu, Fernando. Eso xa o dixen eu. Bueno, claro, pero eso non quere dicir que fose un partido de perfección, de calidade. Si el partido en sí mesmo non foi moi alá, a verdade. Bueno, pero foi moi emocionante. Pero se refere a que o único que propuso xogar ao fútbol, aínda con 10 foi... A ver, Marta, non o dixen eu, eso. Sí, tamén. Claro. Estou dicindo que un partido non pode ser de calidade cando realmente un Sevilla non xoga fútbol. Non pode ser xa un partido de calidade, porque o Sevilla estuvo todo o tempo intentando que o Celta non xogase. Logo o partido en sí mesmo non foi de calidade, a ver se me entende. Un Sevilla que daba noxo, que todo o que hacía era agarrar, entrar faltas, marulleros, codazos e tal e cual. O Celta fixo o seu partido, pero non podía facer un partido de calidade, porque é imposible. Se un equipo non quere xogar, nin quere deixar xogar, o partido non é de calidade. A ver, la calidad... Dice el partido non foi de calidad. Ya, pero yo estoy hablando del Celta y se cumple lo que había pronosticado ya antes de que empezara este partido. Yo dije el otro día aquí que era de los partidos que quedaban en el que más distancia futbolística había y se puso en evidencia incluso con un jugador menos. O sea, eso es lo que me parece que tiene más valor de este. No, vale, sí, yo estoy de acuerdo con todo eso, pero no me digas que fue un partido de calidad. No me jodas. Sí, y luego quería hacer un... Sí. No, de feito que eu penso que se xogou dentro desa falta de plantexamento que hubo por parte do rival, se xogou moito mellor con 10 que... Sí. No, e o Celta fixo o seu partido, Jorge. Foi quen de atopar os espazos que non atopou no primer cuarto de hora.
pero a Claro, partir sí, de sí. que se mudou ese plantexamento, o que decía antes, se ti entrabas no campo nese momento, como non Sí. te chegas a contar os Claro. xogadores, non decía que estivese A eso voy. Claro. Sí, sí. Se cumplió un poco lo que decía. Nada do que eu digo está en contra do que tú dixeches, ni nada Sí. do que ti dixes está en contra do que dixen eu. Creo que estamos dicindo o mesmo de maneira diferente. Digo que se cumplió ese dicho que es histórico ya de Lenio Herrera, ¿no? Que decía que se Sí, juega ya. mejor con 10 que con 11, aunque yo prefiero jugar siempre con 11. Eu tamén. Y luego nada, un último apunte más general, porque esto lo apunté porque hablaba Jorge al principio de todo, cuando entraba en el programa de la cantera, ¿no? De esa situación en la que se encontró el Celta este año con la cantera y con su presencia, y decía yo cuando acabó el mercado de invierno que se le presentaba a la cantera del Celta un reto mayúsculo. Yo decía que era un reto, yo creo que el reto más grande que tuvo la cantera, y ya no hablaba yo de Europa, hablaba para mantener al equipo en primera, y ese reto, vamos, se ha cumplido con creces, o sea que en ese sentido pues yo creo que es la victoria más grande que podemos sacar de esta temporada, más allá de cómo acabe. E eu non dixen que o Celta xogase mal en ningún momento, Dicen que o partido non foi vistoso por culpa do Sevilla. Creo que o dicen desde o principio, que o único que propuso xogo de calidade foi o Celta. O que pasa que non lle permitían, claro, e o árbitro ademais mirou moito para arriba. Se sacase algúns cartóns antes, a mellor a cousa cambiaba. En unha ocasión mirou para o VAR do xeito errado do meu punto de vista. Marta ten que sair, Seino, así que facemos unha substitución de Claudio Giraldez, porque Marta ten que sair, pero chega tamén dende Vigo, porque a Universidade de Cambridge así o permite. Susi Bugallo, pues estaba aí a agardar. Que tal, Susi? Boas tardes a todos. Non estou nada de acordo con este cambio. Eu creo que a dupla Marta Susi pode convivir perfectamente. Bueno, si queres marcho eu, si queredes marcho eu. No, que va, encantada de estar con todos vos. Bueno, compartir intres finais coa aparición de Marta. Podo dar os meus puntos antes. Sí, claro, por iso quería... El pronóstico e da porra. Quería presentar a substitución e dar a oportunidade a Marta de que faga un derradeiro comentario sobre o partido se quere e que dea os puntos e tamén a porra o partido de mañá. A ver, meu derradeiro comentario é sobre a comunión que hai entre a afección e o equipo. Iso ao final foi increíble, foi incluso sen estar no campo, para min que estaba vendo pola televisión, foi emocionantísimo. Violeta, Lucas e eu aquí co terceiro gol de Borja, nos voltamos tolos aquí. Se debeu de oír os nosos berros non sei aonde, en Aranjuez, non sei. Escoiteuse en todo Jackson aquí o berro que pega. Ou seja, foi unha locura, pero despois ver a festa dos rapaces coa grada, con todo, realmente é que eu que xa somos todos aquí maiores e xa vivimos a época boa do Celta de Champions e da UEFA todos os anos, esas cosas, non había esa comunión que hai agora. Eso é mérito de Claudio, deses rapaces a casa, non? Entón, bueno, eso para min o mellor de todo. Se pode conseguir ou non o obxectivo, pero só por vivir iso xa mereceu a pena esta temporada. Eso sin dúbida. Sí, estou de acordo. Bueno, neste partido non vai ser sinxelo dar puntos, porque non é sinxelo porque foi algo bastante salientables, coral. Sí, pero bueno, vamos a ver, vou intentar. Vou dar un punto para Borja por ese golazo que nos deu a tranquilidade que necesitábamos para os últimos minutos. Vou dar 3 puntos a Guaita porque penso que fixo unhas paradas espectaculares que tamén nos deron os puntos, non? Axudaron a conseguir eses 3 puntos. 5 puntos para Moriba, porque fixo un partidazo. Penso que tamén se merecerían puntos tanto Fran Beltrán só por ese centro que colocou, que parecía carrileiro de repente, e tamén polo golazo que marcou Mingueza, porque non é fácil marcar ese gol coa perna esquerda sen deixar caer o balón, non? Tocar o balón do chan. Pero bueno, os meus puntos son eses. A porra de mañán. A ver, eu estaba outro día moi nerviosa pensando, Dios mío, sen Marcos Alonso, pero despois a segunda parte de onte penso, igual hasta non sae ben tamén. Pero non é o mesmo, Marta? Non é o mesmo, porque ademais a Real Sociedade ven do 4-0 e ven moi quemada e imagino que con ganas de facelo ben mañán.
Entón vai ser difícil. Tamén ven con algunha baixa, entón eu penso que tampouco. E, Pero bueno, a verdade é que eles xa o teñen moi complicado, prácticamente, o sea, faría falta unha carambola para que eles se clasificaran. Bueno, a Conference, bueno. Non sei, bueno. Pero bueno, vou ser positiva, como sempre, vou dicir un 2. Un 2 que, por certo, é o resultado que eu pensaba que ias dicir. Que, vou ser positiva, eu pensei, vai dicir un 2, efectivamente, un 2. Cales son os goleadores, Marta, e despois despedimoste por hoxe. Os goleadores van a ser Williot e Borja. Williot e Borja. Borja, que recibe unha magnífica asistencia de Gudel, bueno, despois meteu un golazo de templanza impresionante. Pois un 2 di, Marta, goles de Williot Svedberg e de Borja pro partido da Real Sociedade, que agardo que teñas oportunidade de ver, Marta. Bueno, pois moitas grazas por pasar uns minutos connosco aquí no Bar Celeste. Bueno, quedan 3 partidos, así que te agardamos nos vindeiros programas do Bar Celeste. No, estaba pensando xusto que hai xustamente un ano cando se xogou o antepenúltimo partido de Liga, que tamén foi na metade de semana, que foi co Athletic de Bilbao, neste caso en Balaídos. Que diferencia encarar aquel partido xogándonos a vida coa diferencia que vamos a vivir mañán tamén con un equipo vasco como é a Real Sociedade. É que quen nos ia dicir hai un ano que íamos a estar nesa situación agora. Sí. Entón vamos a disfrutar por lo menos do Athletic Club. Non, claro, como foi e todo, que Antón e eu no grupo, vamos, casi choramos. Sí. Cando marcou Hugo Álvarez. Madre mía, que festa. Lémbrome perfectamente, pero a festa... Vamos, que foi moita emoción e moita alegría, pero por outro motivo completamente diferente, non? Por o sufrimento que estábamos vivindo, por alivio. Por non descender, alivio. Por alivio. Sí, foi máis ben alivio que a outra cousa, pero este ano as cousas son diferentes. Bueno, Marta segue a pensar que o Celta ten lugar na Europa League. Hai outros que pensan que na Conference League. Eu son máis dos que pensan Conference, pero... Eu xa me mantengo a idea da UEFA, pero que sea Conference tampouco voume queixar, E tamén, se finalmente non é nada, pois mira, que lle vamos facer? Será outro ano e xa está. Pero bueno, iso, que non que sinto ter que irme, pero as obrigacións familiares me chaman. Moitas gracias por convidarme un día máis. E non é que pagar a miña clausa de rescisión, é que me teño que ir. Espero voltar pois no próximo bar, que non sei cando vai ser, pero será que o xoves ou o venres, non sei. Pois sí, falaremos diso, porque claro, o partido de martes, entón hai que pensar cando se fai o vindeiro programa, pero como sempre estás convidada, Marta. El partido é el martes a las 8. Claro. Martes, sí, hora de bar. Unha aperta, Marta, a familia e a vindeira ocasión. Gracias e a la Celta. A la Celta. Un pico a todos. Chao. Pois deixanos, Marta, quedamos os 5. Algunha cousa salientable, Jorge, Susi, do partido? Creo que Susi é a que ten que falar, porque ainda non sabemos a súa voz como está hoxe. Efectivamente. Pero deixar claro outra vez clara unha cousa. O Celta fixo un bo partido. O partido non foi vistoso porque o Sevilla non permitiu que o partido fose vistoso. Iso que quixen decir, non que o Celta non xogase ben, sino que o partido non foi vistoso por culpa dun equipo que xogou a todo menos o fútbol. Pois ojalá todos sean así. E que hai partidos que hai que gañar mesmo sen que sexan partidos brillantes por las circunstancias que sexan. Claro, por suposto. Que podes destacar do partido ou algo que desexes compartir? Non, quería engadir o que dicía Antonio, que eu que estiven escoitándovos aí entre bambalinas. A min quedoume, eu estou moi de acordo con prácticamente todo o que se comentou neste rato que levamos de bar, e o que comentou Antonio, eu non podría estar máis de acordo, porque eu vin esa primeira parte onde só había un equipo que propoñía algo no campo, que era o Celta, e cando foi a expulsión de Marcos Alonso, eu vin que as cousas se poñían moi difíciles, pero porque é moi difícil xogar con 10, enfrontarse a calqueira equipo, e máis cando ías por diante no marcador, a expulsión
non desemboca únicamente en quedar con 10, pero nun penalti que E a quen perdías, transforma... A quen E a quen perdías perdías, en o que sea, momento do claro. partido chega o Claro, empate o tamén. O buque insignia da defensa, sí, nese intres, e, bueno, en estes momentos que non está Starfelt, tampouco, pois é como o estandarte da nosa defensa, é unha perda enorme. Faite igualar o marcador, xa sabes que encaras a segunda parte dunha maneira totalmente diferente, pero chegas a segunda parte, xogar con 10 e gañar con 10, pois dalle un pouquiño máis de épica a victoria, igual que pasou no partido de onte do Madrid, que derrotaron Madrid, eu disfruteina moitísimo tamén a derrota do Madrid. Eu tamén, a verdade. E máis vendo que nin con esas axudas arbitrais conseguen levar os 3 puntos, e que non merecen ter opcións de gañar esta liga, para nada. Pero tamén Así por que- unha cousa moi semellante a que falamos, non? Porque penso que tamén quen propuso fútbol no partido de hoxe foi o Barcelona e non foi o Madrid. Sí, Son, totalmente. Claro, Sí. os partidos, como di Antonio, cando son feos e non teñen calidade, sempre é por ese motivo, porque é un equipo que non quere xogar e outro equipo que quere xogar e ten que, bueno, que dar constantemente contra un muro e que xa te podes dar cun canto nos dentes de intentar facer un partido máis ou menos vistoso. Certo. Eu non sei vos, pero eu, como espectadora, como amante do fútbol, eu estou moi cansada de ver en grandes ligas, como debería ser a Liga Española, partidos que ás veces non cumpren eses mínimos de calidade de espectáculo do que un quere ver no campo. E sobre todo que se siga vendendo iso como unha opción para xogar. Sí, é que é lexítimo xogar así. Como que é lexítimo? Iso non é fútbol. É lexítimo que o Getafe faga iso, é lexítimo que non sei que faga tal. Non, é que iso non é fútbol. Quer dizer, xogar esperando a unha contra con 10 atrás e a ver que pasa, eso é outro deporte, pero realmente o fútbol. Claro. Era lexítimo hai 30, 40 anos cando non se sabía máis. Pero aparte de lexítimo, o que non é lexítimo, dende logo, é que os árbitros lles permitan todo o que lles permiten estes equipos. Iso, porque xa podes facer faltas, o planteamento que queiras, vale, aí non nos gusta, pero non nos queda máis remedio. Pero ese planteamento sempre leva ao lado unha maneira de antifútbol, de cortar fútbol dos que queren xogar o fútbol. Entón, que ocorre? Ocorre que os árbitros son os culpables de que moitos desos xogadores sigan no campo despois de dar un recital de patadas, de malos gestos e de cousas que impiden o espectáculo que decías ti, Susi. Está claro. Exacto. Claro, o que detecto que decides é que o fútbol ten que evolucionar sempre cara a un fútbol de meirande calidade, non? Entón, cando iso non ocorre, pois, dende logo, o espectáculo non aparece. Pero eu penso que ten tamén moito que ver coa xestión que ás veces os árbitros fan dos partidos, non? E a cantidade de tempo que se perde en partidos de fútbol que non hai realmente solución semella para iso, porque mesmo agora, cando están engadindo máis minutos, pois neses minutos que se engaden tampouco se xoga prácticamente nada e finalmente é un problema prácticamente sen solución no fútbol moderno. Unha cosa arbitraria por completo. Quero dicir, os engadidos que temos este ano na Liga Española son de chiste absoluto. Son unha tomadura de pelo. Tomadura de pelo. Hai partidos onde non pasa nada que de repente, porque xoga quen xoga, tes 9 minutos. E partidos onde houbo cousas que che poñen 3. É que algo tan sinxelo como é, vale, pois, o que fixeron cos goles. Se marcan goles, vale, pois 1 minuto por cada gol. Perfecto, moi ben. Eso é así para todos. Pero, coño, é que a partir de aí tes que facer, digamos, non sei, alguén tiña que estar contando, como se fan noutros deportes, canto tempo se perde e o que se perde é o que se engade, porque non podes deixar que sexa completamente arbitrario, como todo na Liga Española, o engadido que faz. É que algúns partidos chegaron ata o minuto 110, que non pode ser. En este caso hay un descuento en este partido del Celta de 7 minutos y mi duda es si Borja marca el gol antes del 90 o no, porque si lo marca justo antes del 90, el descuento de 7 se había cumplido antes de que el Sevilla marcara el segundo. Entonces, claro, esa es mi duda. O sea, creo que fue 91. No 91. Pues entonces sí está justificado, pero si no... Pero o gol creo que o que fixeron foi 90 con algo. Quero dicir, 90 máis un, sí, 90 con máis un. Pero creo que
no marcador eu lin 91, creo. O gol chega nun minuto que xa estaba o tempo máis que Cumprido. vencido. Sí, Aí a ver, houve moito cacao, moito cacao cos minutos e cos goles. entiendo que si Borja marca en el 91 se amplía a 8, entonces el gol del Sevilla sí que está dentro del tiempo, pero si no, me parecería un despiste importante del árbitro, claro. Sí, de todos xeitos esa cuestión da perda de tempo é algo que non se pode que non é sinxelo de solucionar realmente no fútbol, porque hai quen di, bueno, que se xogue a tempo parado como no baloncesto, iso tampouco vai solucionar o problema dende o meu punto de vista. É algo que é moi difícil. Os partidos durarían 3 horas. 3 Sí, horas. os O tempo partidos. pasado durarían 3 horas. Serían partidos de fútbol americano. Sí, prácticamente, ou de Dese fútbol estilo. sala Sí. ou algo así, non? Pois realmente eu teño unha pregunta que ten que ver con este partido, pero que ten que ver tamén cos partidos que lle restan ao Celta, estes 9 puntos que ainda están en xogo para que o Celta se clasifique ou non para competicións europeas. Para min esta vitoria do Celta, que realmente foi unha vitoria que semella épica realmente, porque é cun menos, pero non tivo esa sensación das típicas victorias épicas, porque o Celta realmente fixo unha segunda parte tan intelixente e tan boa que, como dicíades, casi que non daba a sensación de que o Celta estivese a xogar cun xogador menos, pero Sabes, Tendo- Antón, pero Sí. a cuestión está que te colgan un balón. iso sí, Como claro, por suposto. desgraciadamente defendemos bastante mal os balones aéreos, pois ao mellor te topas con que injustamente un equipo como ese, que para mí foi do peor que pasou por Balaídos, pues te leva un Sí. punto o te leva os 3 puntos e te Pero quedas esta con vez- cara de pardo. Esta vez se defendió muy bien, los balones aéreos. Esta vez sí. Bueno, que ao hubo principio tanto non, problema. Ao principio non, Bueno, Ao pero principio Bueno, na al segunda final- os metade, canutas, na segunda final, metade os houbo recordade os apuros que pasou Guaita no primeiro tempo, que salvou un centro. Bueno, e na segunda metade, Antonio, houve un par de E na segunda remates de metade, córner. un remate de cabeza Tamén. Franco. Tivemos un par de sustos. Claro, Sí, sí, claro, aí está. Por eso digo que dá medo, ¿no? Que un equipo así te poida levar os 3 puntos, vamos, que para volverse tolo e decir, non volvo máis ao fútbol. Que eu non daba crédito cando comezou a segunda parte, que decía, xogan cun xogador máis, como poden defender con bloque baixo? Como pode ser o Celta moitísimo máis valente no campo que un Sevilla, que ten un xogador de máis, que, non sei, querería levar os 3 puntos, digo eu, non? Para iso se presenta o partido. Eu non entendía nada. Porque les falta mucho fútbol hace tiempo. Yo había visto en el partido del Sí. Sevilla la semana anterior contra Leganés y aquello fue un circo de fallos, uno detrás de otro. Fallaba el Sevilla, fallaba el Leganés y así acabaron 2-2, pero pudieron acabar, no sé, 5-5, porque era, claro, y se confirmó lo que yo había visto en la semana anterior, que el Sevilla no tiene nada. Y ojo, que bueno, ya evidentemente estamos aquí para hablar del Celta, pero ojo que el Sevilla se puede complicar la vida de una manera importante ahora al final de liga. No creo. Creo que ter un partido clave penso que non, o día con Las Palmas, se mete con 41 e xa non pasa nada. Xa o Si tería le ganan, claro, sí. pero bueno. Claro, Sería hai que- algo que a mí tamén me gustaría bastante, que equipos como Sevilla pudiesen Sí, sí. descender ainda que fose un ano ou dous. E o Tiven Xetafe, un corte de luz, por iso desaparecín. apagón. No. Ui, no, Calla. Nin Por a favor. mentes, No. Se foi a luz aos meus sogros que viven abaixo e cando teñen un problema co contador e cando teñen que inicializar todo o edificio. Entón, durante Hostia. 5 ou 6 segundos se va todo para que volte todo. Entón, eu xa pensaba que era o comité de árbitros que me estaba... que está aí a espiar. Medina Cantalejo está Eu escoitando. pensaba que era Louzán. El CTA. Eu pensaba que fora Louzán. Louzán. Pois, No, pero retoma... Sí, Disculpa, sí, lin hoxe que o propio comité de árbitros non estaba nada contento coa actuación donte de Hernández, estaban, Hombre. bueno, non sei se tomarán medidas, pero que sacaron un comunicado dicindo que porque os perdió el erros Madrid, claro. foron... Porque o de Madrid, claro. Sí. Claro. Pero le pudo costar moi caro a Barcelona esos fallos. Ya. moitísimo. Pois sí. E eu, todos estou los- eu que conste que estou con en absoluto de que van en Madrid e Barcelona me dan exactamente igual. Sí. Iso Ya. eu- Pero me dan igual, quiere decir que son equipos que non me dan igual, que me dan igual desde o punto de vista, pero que evidentemente hai un equipo como Barcelona neste momento que propón fútbol e merece
gañar, punto. Sí, eu ia dicir precisamente o mesmo que en absoluto, que estou totalmente de acordo co que di, porque aínda que non me interesen nin Madrid nin Barça, está claro que dos dous o Barça é o mellor equipo esta tempada e gaña con toda a xustiza, dende o meu punto de vista, esta liga. Retomando o que falábamos coa pregunta que vos quería facer para os partidos que restan, e tamén tendo en conta aí un pouco que comenta Tino Neira, somos o terceiro equipo que máis encaixa, aínda que penso que na segunda volta melloramos un pouco, pero é o que temos que mellorar para a próxima tempada, un porteiro e defender a balón parado. Tendo en conta que o Sevilla realmente chegou a Balaídos, como tamén dicíamos anteriormente, máis para destruir que para construir, porque máis ou menos xa sabía o que o Celta quería facer, ter o balón, propoñer, etcétera, etcétera. Nestes partidos que restan, pregunto vos os 4, pero tamén aos ouvintes no bar, no chat do bar, falta un partido contra a Real Sociedad, despois Rayo Vallecano e despois Getafe. Cales pensades que en xeral van ser os atrancos máis grandes os que se vai ter que enfrontar o Celta nestes partidos decisivos, nestes 9 puntos que van decidir se o Celta volta a Europa ou non? Que atrancos máis importantes pensades que Giraldez vai ter que enfrontarse? Bueno, eu teño que decir que o partido de San Sebastián de Donosti vai ser difícil. Vai ser difícil porque a Real Sociedade está mal, evidentemente, un equipo que só metou 32 goles nesta temporada, menos de un gol por partido. Ben ferido, pero aínda non está completamente desahuciado para entrar a lo menos da Conference. Entón, dame medo que boten todo o día mañá, e que gañen o partido. E logo dame medo que tal como está montado, como vos dicen al principio do programa, co Madrid roto, Vinicius non xoga, non sei que máis non pode xogar, non teñen defensa, Vallejo e non sei que máis, sobre un cachondeo, Ancelotti que se anuncia que marcha, outro que me dá moito, lle teño moito medo sempre ao que fagan os demais. Por iso hai que pensar o que podemos facer nós. E aí está a cuestión. Sería interesantísimo, o que pasa que vamos cunha defensa que me dá un pouco de medo para xogar fora de casa. Pero o partido de mañá é moi importante. Se o Celta, polo menos, fose capaz de tirar un punto de Anoeta e despois gañar o Rayo Vallecano, eu creo que se lle pode gañar o Rayo Vallecano. Ainda que non é fácil, ningún partido vai ser fácil, eu creo que con esos 4 puntos o Celta estaría ulindo moi cerca a Europa. Problemas, claro que vai haber, porque o Rayo loita polo mesmo, a Real Sociedade quere queimar as últimas naves, e o Xetafe, que xa non se xogará nada, é o antifútbol. A nosos equipos que xogan antifútbol non se nos dan. Eu creo que esos van ser os problemas. Pero bueno, eu creo que estamos nun momento alto, un momento de moitísima moral, non? E moitísima esperanza, e, bueno, todo pode pasar. E, como dicía Marta, se xogamos a Europa League, magnífico. Se xogamos a Conference, magnífico. E se non xogamos nada, magnífico. Porque realmente este equipo este ano, ao longo de toda a temporada, deu síntomas de que pode chegar moi lonxe. O medo que me dá, tanto se entremos en Europa como non, e como non a directiva e a súa política de fichases. Pero iso é outra historia. Sí, eu tamén penso que, a ver, en canto a trancos, penso que a situación na que chegan os nosos rivais, o principal atranco é ese, ¿no? Que tanto a Real Sociedade quere intentar arranxar un pouquiño a tempada, o Rayo tamén pelexa polo mesmo que nós, pero quizáis a única diferencia que temos é que somos os únicos de todos que non temos que andar a mirar o que fan o resto. Claro. O que nós fagamos, o que temos que facer nós, Claro. xa chegaría, non? E iso, queras que non, quizáis, dende o punto de vista anímico, sobre todo se agora estás no alto da onda con un partido excepcional contra o Madrid, un partido fantástico, no que intentaste, tiveches unha dificultade e supiches loitar contra ela, non? Como din os argentinos,
tivemos que remar en dulce de leche, ¿no? Pues foi un partido de remar en dulce de leche constantemente, ¿no? Sí, sí. Claro, é diferente. Ti chegas cun ánimo, vas a Donostia a xogar de outra maneira. É verdade que temos baixas, tamén teñen eles, pero non penso que sexa un partido onde por lo menos non se poda puntuar e gañar, non? Dependendo de aí, eu penso que o de Rayo é clave. Eu penso que chegando ao partido do Getafe con todo feito, sería, pois eso, un fin de festa, o partido do Rayo na casa, o último en Balaídos da tempada, poder gañar ese partido con solvencia, con bo xogo e con, bueno, facendo o que se fixo nestes últimos partidos, penso que sería o remate de tempada que Balaídos merecería, non? E penso que está ao noso alcance, que non é algo que sexa moi descabellado. Para mí el partido más difícil es el de... Perdón, Susi. No, dalle Fer, perdón. Digo que para mí el partido más difícil es el próximo. O sea, para mí el partido de mañana futbolísticamente es el más difícil, porque la Real, por mucho problema que tenga, baja, tiene una idea de fútbol que la llevan madurando y trabajando tantos años que al final de ahí sale fútbol, da igual quién salga al final. De hecho, es una fábrica de sacar jugadores, es el gran trabajo que ha dejado Imanol en ese club. Con lo cual, para mí la clave va a estar en el partido de mañana. Ya no digo ganarlo, pero me parecería increíble sacar un punto por lo menos de allí. Luego contra el Rayo se encuentra más cómodo en su casa y lo vimos. El Celta sufrió mucho en Vallecas. Yo sufrí allí con Marta y con Lucas. Además hacía frío, o sea que fue bastante dura la noche. Y yo creo que ese partido en casa es diferente, es muy diferente. Creo que se le puede hacer bastante daño al Rayo. Si recuperamos, además, entiendo a Marcos Alonso, y ya entiendo que contra el Getafe, entre que el Getafe no creo que se juegue ya nada ni por arriba ni por abajo, y el Celta a lo mejor llega con una necesidad no tan grande como ahora, quizá lleguemos a lo mejor con menos necesidad de puntos, pues puede ser un final bastante cómodo. Para mí la clave es mañana, o sea, la clave es mañana no naufragar. Si mañana resistimos ese partido, que ya digo, futbolísticamente es el más difícil, porque la Real, más allá de las bajas y problemas, propone un fútbol que puede hacer daño, aunque es verdad, lo decía antes Antonio, la estadística en cuanto a goles a favor, yo no la conocía, es bastante pobre. Bueno, pues por ahí podemos a lo mejor pasarlo un poco mejor de lo normal, ¿no? Pero bueno, para mí la clave es mañana. Susi, eu falaba un pouco máis, Susi, da idea de que estes tres equipos son deses que non van deixar tantos espazos como outros, o Celta sempre ten problemas neses casos, non? Sí, pero é curioso que creo, non sei se era Jairo nos comentarios do chat que dicía que ia ser moi difícil puntuar en Getafe, mentres que parece que todos vemos, máis, a pesar de que é máis exixente futbolísticamente o partido contra a Real ou contra o Rayo Vallecano, ao final o partido que se nos torna un pouquiño máis complicado sempre é o deses equipos que se pechan atrás, que como Getafe, os antifútbol, e ao final é o que pasa. Eu estou moi de acordo co que se comentou, o partido de mañá vai ser a chave principal. Eu tamén vexo moitas posibilidades de puntuar, incluso, quen sabe, levar os 3 puntos. É certo que creo que era Marta quen comentaba que a Real, pois, quererá quemar eses últimos cartuchos e ven de perder 4-0, ven dunha derrota dura e quererá na súa casa, ainda por riba, pois deixar un bo sabor de boca a súa afección. Pero bueno, como dicía Jorge, hai que aproveitar este momento de subidón, de bo fútbol, de boas sensacións, de comunión coa afección, bueno, quen sabe, como dicía Antonio, como dicía Marta tamén antes, o que veña ao final da tempada, benvido sexa UEFA, Conference ou sexa simplemente pois ter a tranquilidade de non loitar polo descenso, que xa tocaba. Teño diante a clasificación. Imaginemos que o Celta perde por pensar nada máis en Donosti. O peor que lle podía pasar ao Celta sería caer ao 9º posto sempre cando o Mallorca gañase en Madrid. Que, ainda que as cousas están como están, tampouco é tan doado que vai a gañar. E o Rayo Vallecano terá que gañar o Betis. O Betis está pensando fundamentalmente na final de la Conference e creo que non vai ser rival.
Así que logo volvemos ao seguinte partido e estaríamos co Rayo e estaríamos outra vez por encima. Entón as cousas non están mal. As cousas non están mal. E por iso hai esta ilusión. Non podemos terminar un ano tranquilos nunca. Porque cando non é por descender é por non xogar a Europa. Porque Pero yo agora... prefiero... Eu estou tranquilísima, eu estou tranquilísima. Non estamos tan tranquilos, estamos Eu todos sí, aí, eu sí, non sei o resto, con pero... una cierta... A mí ya no me vale la conference, yo si no voy a... No ves, non me seades mentireiros. No, eu non estou tranquilo. Eu non estou un pouco de tranquilo. excitación, todos temos un pouco de excitación. Pero é Pero de la buena. ilusión, non que estes é rapaces- intranquilidade. É outro tipo, pero tranquilidade non. Tranquilidade terá, pois non sei, o español ou outros. Claro, pero nós, tranquilidade non. Pero bueno, iso é o que quero dicir. E logo só quero rematar dicindo unha cousa. Hoxe lía no Faro de Vigo a Juan Carlos Álvarez. Juan Carlos Álvarez falaba de que a prensa de Madrid, claro, todo que pasa entre Madrid e Barcelona, non? Como dicía el, puente aéreo, non? A ponte aérea. Sí. O home do ano... O AVE. Hansi Flick. Bien, y bueno, vale, está aí. E él dicía, eu apoio en absoluto, e sabes que lle vou dar moito amor a Claudio Giraldez. Eu creo, sinceramente, que Claudio Giraldez podería ser perfectamente o home desta liga. Porque non é... O Barcelona ten xente nova e ten moito mérito, nesta ocasión. Pero evidentemente o que está facendo este home cun equipo dos xogadores que ano pasado estaban no Fortuna é verdadeiramente para poñer o brañolo moi alto. E digo eu que fui un crítico, e aínda son con algunhas cousas, con Claudio Giraldez, paréceme un adestrador dunha inteligencia suprema. Así que as cousas teñen que ser. Eu recoñezo que fui moi crítico con el, pero cuidado. Fui moi crítico, pero considero que o seu traballo ao final é para enmarcar, para encadrar realmente. E o que creo que non sei se era Susi ou que era Marta, creo que era Susi que dixo esa comunión que existe neste momento nas bancadas. Eu outro día, a min caeronme as lágrimas ao final, as vaguas caeronme ao final, vendo como eses xogadores todos, absolutamente todos, estaban coas celtas. E as celtas, iba a decir agora, non te creas que me esquecía. E todos xuntos. E logo todos e todas xuntos, todos xuntos. Foi unha cousa maravillosa ver a ledicia que estaba provocando en todo. Bueno, pois isto é evidentemente un enorme traballo de Claudio Giraldez, e teño que aplaudilo claramente dende aquí. Y de hecho, Antonio, hablabas ahora de los rapaces, ¿no? Es increíble que ninguno parece que note la presión de la Europa. Eso me parece espectacular. O sea, ninguno de ellos están jugando como saben jugar, sin ningún tipo de presión y lo dan todo y siguen con esa calidad. Nadie se esconde. Entonces, con esa presión de la Europa, que es un regalo a mayores, están jugando igual que durante el resto de la temporada. A mí eso me parece de un mérito increíble, con la edad que tienen todos. Mira, cando rematou o partido, eu fixeime, cando os xogadores xa se abrazaban e tal e cual, vin a Marcos Alonso, que eu pensei ao lonxe, pensei que era ao lonxe, que como era ao lonxe pensaba que era Fer. Estaba como un rapaz abrazándose a todos os xogadores. Contentísimo. Emocionoume eso, un tipo veterano, que xogou nas ligas máis importantes, en España e Inglaterra, que é un xogadorazo como un pedazo de xogador. E estaba abrazándose a todo en chándal. Bueno, es que eso non hai diñeiro que o pague. Foi o mellor do partido a pesar de todo. De feito, eu baixei, eu estou en marcador alto, eu baixei a grada de animación, porque abren as portas normalmente, que comunican, eu baixei, estivemos ali aínda un rato hasta que marchamos, foi unha maravilla estar ali baixo. Baixamos moitísima xente que está comigo na grada, que maravilla. Pois aí hai unha idea en absoluto para Antonio, para unha tejeireta na parte final no último programa da tempada, falando de Claudio de Amadroa, aí queda a suxestión. En absoluto, recollo a luva e farei unha tejereta
de recoñecemento a Claudio, aos rapaces, e a esa afección que é increíble. Por iso non é o mesmo xogar na casa que fora sen Marcos Alonso e sin Starfel. No, Pero no, bueno, desde todo, logo que non é. todo pode superarse, evidentemente. Eu penso que se houvese claramente un premio o entrenador revelación da tempada na Liga Española, sen dúbida alguna, o único candidato axeitado para ese premio é Claudio Giraldo. Está claro. Está claro, está claro. Fíxate, os adestradores dos que van por arriba, bien, Flick, evidentemente fixe un gran traballo, hai que recoñecerlo. Madrid, Ancelotti, Atlético de Madrid, Simeone, Atlético de Bilbao, Valverde, Villarreal, Marcelino, todos pasaron por 1000 equipos. Real Betis, el profesor Facha. E logo chega o Celta, cun rapaz de Porriño que a verdade que nos deixou a todos encandilados. Pois hai que falar entón das puntuacións neste partido fronte ao Sevilla, puntuacións que son difíciles, como dicíamos antes, porque realmente foi un traballo coral, un traballo grupal impresionante neste partido, pero ocórreseme unha cousa, un pequeno dardiño aí, un par de dardos aquí, un para Jorge. Guaita danos puntos ou non nos dá puntos? Non tiñas nin que decirlo porque xa tiña pensado eu falar, porque penso que é xusto seguir mantendo a miña opinión. Quero dicir, eu sigo pensando que non podemos ter soamente un portero como Guaita o 50% para o ano que ven. Eso o sigo pensando. Non porque un día soe a flauta, pois tes que mudar de opinión. Pero é verdade que o que fixo outro día, aí sí que é evidente que tives o portero que sempre foi. Quero dicir, o que levamos toda a tempada dicindo é que non está ben, que non recuperou, que non ten capacidade de reacción como a capacidade que tiña, que segue parando moitos balóns porque lle veñen, o sea, sen moverse. É evidente que, claro, onte sacou dúas mans que foron realmente decisivas. Quero dicir, eses eran dous goles que ian dentro e que a pesar do nada que fixo o Sevilla, pode incluso ter unha cousa tipo 3-3 ou incluso gañar o partido se eses dous goles chegan a entrar, pero realmente sacou dos mans increíbles. Non? Tamén é certo que no último gol ese rebote é de primeiro de porteiro, eso tes que enganchalo ti, non podes deixar, eso lle falta, lle está pasando moitos anos, eso digo, moitas veces esta tempada, non? Pero que ven do mesmo, da certa inseguridade que aínda siga a ter por la recuperación da lesión, non? Pero é evidente, quero dicir, eu non nego que onte, pois evidentemente foi tan responsable como os tres que marcaron goles para manter eses 3 puntos. Eso é fundamental. E además, Tío Vías estivo crecido todo o partido. En canto saiu unha ou dúas paradas ben, tivo moita máis seguridade que ningún partido destes últimos tempos. Eso, que aí tamén ves que é moito psicolóxico. É dicir, el onte tivo unha seguridade que non tivo noutros partidos. Eu estou estando de acordo contigo, Jorge. Eu penso que malios fallos que ten, pero que esteñen todos, porque onte vin a Joan García, el gran portero do Español, o último gol que lle meteron foi un pouco raro, vexo erros continuamente. Eu creo que, independentemente do que dis, que tes razón, o que si digo é que é un porteiro que non nos fixo perder moitos puntos. E iso é bastante. O que pasa é que, claro, estábamos acostumados a Guaita do ano pasado, da tempada pasada, que estivo moi ben. Este ano baixou, pero eso non nos gañou puntos, algún sí, pero outro día evidente. Pero tampouco perdemos por culpa del normalmente, e iso tamén hai que valorarlo, non? Creo eu. Pero desde logo necesitamos outro porteiro para no que ven, está claro que con el non podemos quedar. Bueno, o do dardo non era máis que un xeito diferente de iniciar a conversa sobre algún tema, como, por exemplo, o porteiro, porque penso que Guaita fixo un bo partido. Teño outro dardo para Antonio, pero sei que Fernando ten que sair, por tanto, que Fernando dea as súas puntuacións e tamén a porra.
Pues mira, voy a clavar lo que dijo Marta, 1 punto para Borja Iglesias, 3 para Guaita y 5 para Moriba. Realmente no nos pusimos de acuerdo, pero mira, cuadró. Eu estou casi cuan- de acordo Casi. contigo, menos co terceiro. Vale, pues luego os escucho en diferido. Y 2-2 para Anoeta con doblete de Fer López, mi tocayo. De fer a fer. De Fer a Fer. De fer a Nada. fer e tiro con moito Porque me toca. prazer. ¿no? Ou como dignas redes sociais, Ferlo, ¿no? Parece que Ferlo. Ferlo. López Yo soy Ferro, pero Sí. casi. Ferro. Tú eres Ferro, Ferro. Ferro, Ferro. efectivamente. Nos vemos, chicos. Un saludo. Hasta logo, Fernando. Gracias, Saludiño, Fernando. Fer. Chao. Pois seguimos coas rotacións no programa de hoxe. Neste caso, Fernando ten que sair e o pequeno dardo rápido para Antonio. Claudio Giraldez fai demasiadas rotacións. Eu creo que sí, a pesar de todo. Malia todo, creo que sí. Podía ter o equipo perfectamente, con alguna menos, pero he visto os resultados, chapó para Eu onte pensaba sí, non, dime, Jorge, dime. Pensaba niso e ao final sempre, claro, é unha cosa que comentamos moito, non, neste bar, que non había un 11 fixo, que calquera un partido tras outro sempre mudaba todo, pero onte despois de ver o resultado dos cambios e facendo un pouco unha revisión do que foi a tempada, quizáise que o sistema de Giraldez o que precisaba era precisamente de ter non un equipo titular, senón ter 22 xogadores cos que contas sempre, non? Dependendo da lectura do partido. De outra forma, un pouco de, bueno, teño estas cartas, sei o que hai, o mellor non tengo claramente pois un 11 titular fixo porque non están todos ao 100% sempre, e o mellor tamén foi unha forma, pois, bueno, de darnos ao final, pois ter el, ¿no? a razón con ese sistema e nós, pois, aínda que preferimos, por exemplo, pois, outros centros de campo máis continuados, tamén é verdade que mellor, claro, iso, nós sempre falamos de que Beltrán Moriba era unha dupla bastante imprescindible, é certo, pero, bueno, tamén vendo o que pasou, pois, o mellor unha semana pois non está un ben físicamente, a semana seguinte, pois, pasa outra cousa, entón, bueno, quizáis o seu punto forte foi precisamente ese, non? Saberlles facer a todos os xogadores que en calquera momento a súa participación é fundamental. E iso tamén penso que fixo moito polo grupo, porque estean xuntos, e penso que non hai ninguén que se sinta titular ou suplente. Penso que todos están preparados para sair cando sexa preciso, que era xustamente polo que non encaixaba Dubicas. Dubicas nunca tivo esa sensación de estou para o que faga falla, non? Dubicas quería ser protagonista e ese protagonismo non encaixaba dentro do que é a filosofía de Giraldez, non? Penso que ese foi, mentre estivo Dubicas, o problema que tivemos foi ese, non? Porque xustamente aínda con xente como con Chervi, non? Que, bueno, Chervi tamén ha asumido ese papel de non estar aí sempre, pero cando sai, pois traballa. Come o campo, sí. Sí. E, bueno, pois é o que quería dicir, Antón, xa que me tiras ese dardo, teño clarísimo que eu algunha vez mantería un pouco máis o centro do campo, en algún momentos, e logo daría cando alguén baixaba tal, pero fora diso, chapó, volvo a repetir, porque ao final el comezou a tempada cun obxectivo, o obxectivo era manter o equipo coa súa mentalidade, e non só mantivo o equipo, sino que estamos ás portas de Europa, cheguemos ou non cheguemos. E iso é dun mérito verdadeiramente excepcional. E, ademais, é un tipo valente, porque outro día outro se iría para atrás. E el non foi, como dixen ao principio. El fortaleceu o medio do campo, sabía que iso era fundamental, e seguiu igual. O cal demostra que un tipo valente. Outro se mete atrás, se mete como dio do Las Palmas, porque non quedou máis remedio aquel día, claro, 9 contra 11, fora de casa, non queda máis remedio. Pero el aquí foi valente. Aquí morremos todos loitando por conseguir houbo premio. Por conseguinte, malia que algunhas rotacións son un pouco exageradas,
Para mí, en algún momento podía terlos igual a todos metidos, con, en vez de cambiar cada tal, cambiar cada dous, tampouco pasa nada. Bueno, pero vendo resultados, estando de acordo co que dixo totalmente Jorge, un sobresaliente clarísimo para Claudio Giraldez, e ademais me encanta, porque sinceramente eu son dos que creen na xente da casa, na xente da canteira, na xente galega, son dos que creen. E logo os que veñen, que entren nesa mesma sensación. E é verdade que temos que decir que Fran Beltrán parece galego, e que Marcos Alonso outro día parecía galego tamén, e Moriba, bueno, un galego. Estou moi contento e aplaudo, e se algún momento critiquei a Giraldez, pues bueno, pues que era o que veía naquel momento. Hai que lembrar tamén que para que o giralcóptero voe precisa dun bo rotor. As rotacións e os rotores son esenciais para que os giralcópteros voen. Aí está a filoloxía de Jorge. Claro, casi que soa a verso de Chaucer iso, non? Eso por engadir, porque suscribo cada palabra de Antonio de Jorge. Falaba Jorge de ter a 22 xogadores aí enchufados. Creo que na última convocatoria de 24 xogadores, 14 eran canteiráns, que dice pronto. Que é unha maravilla. Alfon non é canteirán, Alfon non é canteirán. Bueno, como se fora. Bueno, pois que sexan 13, pero é unha barbaridade. Eu non lembraba nunha convocatoria tanto canteirán xunto, non tanto galego, tanto rapaz saído da Madroa, de Futeza, como eu teño unha dúbida. Se algún día, bueno, sabemos como é o fútbol, mañá sae mal e saes por pernas. É dicir, aquí non hai... Aquí, fora del Cholo Simeone, non hai outro que aguante nun equipo tal. Se algún día este home saíse do Celta en algún equipo ian permitir facer todo isto, eso é o que penso eu. Teño as miñas dúbidas. Porque... É un tema interesante, sí. Porque, claro, el coñece, e claro, hai unha vantaxe, non? El adestrador en juvenil, subiu ao Celta Fortuna, subiu xogadores, coñeceos perfectamente, sabe por onde tiran, é listo por non poñer outro día a Alfon, que lle fixo un favor clarísimo. Sí. Pediu favor para evitar rollos, porque está claro que marcha. Pero realmente, eu me pregunto, pensando en Claudio Giraldez, xa no futuro, como un gran adestrador, que xa é, pero de outra maneira, porque non esquezamos que hai adestradores de un solo equipo, Fixado en Diego Martínez, un fenómeno no Granada, e anda por aí tirado. Fixados en aquel Benito Floro, que era de Albacete, e por aí anda tirado. Hai moitos adestradores de un equipo, de un club. Non é un equipo, non? Pero non me gustaría saber porque quero que estea con nós. Pero se algún día boa, non sei se teria que cambiar a súa filosofía. Bueno, este é un pensamento que se me ocorre agora porque é moi arriscado o que fai, a verdade. Sí, pero bueno, depende tamén, a ver, hai moitos equipos en Europa que teñen unha filosofía de canteira importante. Se ti podes ir a un equipo deses e podes ter tempo para ter conexión cos que adestren a canteira, para poder ver o que fan as escolas e tal, pois, home, o mellor hai 2-3 equipos os que podría encaixar, pero tamén é verdade que, bueno, dependería moito do momento, non? Que tal como é o fútbol, non, os intereses que hai, e ten que ser todo inmediato, Ten que tamén pensar que digo porque me gusta como persoa, me gusta un tipo serio, sensato, tal e cual. Só lle falta falar un pouco galego, pero polo demais me encanta. Pero, sinceramente, me gustaría que saíse todo ben, non? Que este aquí, e que, bueno, que marche cando teña que marchar, evidentemente, pero non sei o seu futuro fora, pero claro, eso total é unha cousa que se me acaba de ocorrer de nunha de importancia para que estamos falando agora. Quen marcha porque ten que marchar Susi, que ten que dar bueno, temos que marchar todos, xa Todos prácticamente. temos que marchar, pero sei que Susi ten exactamente unha comida, unha hora para sair. Eu non hai rapantes, nada, pero non hai rapantes, non. Os rapantes que pensaba eu que non. Rapantes a golpe de martes, non sei, sería moito iso, Antonio, penso, non? Pero bueno, imos coas puntuacións de Susi porque ten que marchar e xa imos pechando o programa.
teño un temiña familiar que faime apuraros un pouco e, bueno, os meus puntos que lle daría os 5 a Claudio Giraldez, falando un pouco del, pero como ten que ser a xogadores, pois va, un punto para Guaita, providencial en manter ese marcador por diante na segunda metade, 3 puntos para Fran Beltrán, que creo que fixo unha segunda metade, creo que era Antonio que o comentaba antes, espectacular, fantástica, creo que foi un cambio moi acertado. E E que os aínda, 5... Sí, Antonio, perdón. non digo que aínda a esa xente que pon en dúbida o seu valor no equipo. Sí, iso é certo. E os 5 puntos para Moriba, non solamente polo gol, que foi un espectáculo de gol, a xogada enteira, pero é que fixo un partido espectacular. Eu era unha gozado a ver como cando Marcos Alonso subía pola banda, el era xeneroso, facía as coberturas, un xogador tremendamente solidario, traballador, merece eses 5 puntos, no, o meu parecer. Sí, con Moriba está pasando neste partido como pasou con Aspas no anterior, que todos dixemos 5 puntos para Aspas porque sí, un pouco, o que participou, non participou moito, pero o que participou foi non moito tempo, pero sí que a calidade foi sobre todo a importancia no partido foi decisiva, no caso de Moriba tamén. Bueno, porra, Susi. Pois porra, eu vou dicir 2-3. 2-3. Eu quero ver un partido con moitos goles. Eu estou farta de partidos rácanos, equipos bueno, pero que non sea propoñen nada. 0-3 se 0-3 0-3 que quedan 97 e nos meten os 2 goles para que se acabe 2-0 e remontar con 3 goles. Marta, que eres novo. Como nota que eres novo, que eres nova, o corazón ainda che vai ben ao meu. No, é a ilusión é a culpa de Claudio. Bueno, 2-3, goles de Borja, de Iago Aspas, vou copiar a Fer e de Fer López. Fer López tamén, pois aí está. Non falamos do partidazo que se largou Carlos outro día. Sí. Carlos Domínguez. Carlos Domínguez. Fixo un partidazo. Leva 3 partidos francamente bons. Sí, a verdad que sí. As cousas como son. Sí. Porque cando se lle dá paus está moi ben, pero cando funciona, outro día estivo moi ben. Fantástico. Sinceramente, Joel Lago tamén, que ten moito mérito, pero Carlos Domínguez... As malas actuacións de Domínguez, sí. E eso non quere dicir que mañá pues, o faga mal, saia mal, pero leva 3 partidos que a mí personalmente me gustou moitísimo. Sí, no, certo. Igual que Mingueza, que vexo un mellor Mingueza neste último encontro que non me viña gustando. A min gustaba moito Mingueza, pero non a intensidade o que aportaba non estaba a ser os seus mellores partidos. Gustoume verlo de volta. E falando de alegrías, Pablo Durán parece que foi un sustiño que quedou en nada o que parecía unha lesión de gravidade outro día. Así que, bueno, por esa banda contenta tamén. Bueno, eu despídome porque por desgracia teño que marchar. Un placer estar aquí con todos vos. Bueno, a ver se mañá, a ver se cumpren os pronósticos de todos. Escotarei os vosos o porra time e os vosos puntos. Eu tiña un dardo para Susi, pero deixámolo para a seguinte. Bueno, eu escoitarei vos de camiño, así que se podo ainda escribo. Moi ben, que, bueno, Susi, pois moitas grazas. Vémonos pronto. Vemos pronto. Vicos, que Susi. Esta mañá. Vicos. Viquiño. Hasta logo, Susi. Houbo alguén que despois do partido anterior do Celta fronte ao Madrid, ou non sei se foi despois do partido ou durante este partido fronte ao Sevilla, que dicía, tedes que falar de Fran Beltrán, porque Fran Beltrán fixo un partido excelente
Fran Beltrán para este ouvinte. Non lembro agora o nome, podería buscalo, pero non lembro o nome agora, pero quería que falsemos de Fran Beltrán porque para él é unha dos xogadores chave deste equipo. Penso que no programa levamos ben tempo esta tempada falando de Fran Beltrán, que é un home que leva moitos paus por unha parte do celtismo, pero dende o meu punto de vista é un dos xogadores máis importantes neste esquema de Claudio. Totalmente. Eu o teño clarísimo, o tive sempre moi claro. Ten 25 anos, creo, ou 26, 25, 26 anos. É increíble, extraordinario, un xogador de club verdadeiramente fantástico, sacrificado, traballador, ten visión de fútbol, disparo de cando en vez, axuda moitísimos compañeiros, amarra moi ben o balón, a veces dá volta sobre si mesmo, iso produce moita gracia a moita xente, pero que a veces é necesario. Sí, sí. Dicir, para min, eu xa o dixen antes, Beltrán é desos xogadores como Borja, que digo, sempre no meu equipo. Sí, eu tamén penso mesmo. Creo que nesta tempada falamos moito de Fran Beltrán e, de feito, sempre que falamos desa dupla fixa no medio do campo, sempre falamos de Beltrán Moriba, porque penso que é o que mellor funciona, pero é evidente que cando está ben e cando sae ben como titular ou ben con algún cambio, notase moitísimo. O sea, o equipo muda. O outro día foi o que pasou. A súa saída, aínda que forzada polas circunstancias, penso que nese momento Beltrán ordenou ao Celta, non? Pero eu creo, ti pensas que nas circunstancias, eu penso que sinceramente, a pesar do que dixo alguén aí, eu creo que outro día estuvo moi frouxo Damián. Sí. Eu penso que xa era un cambio que Giraldez tiña pensado. Eu penso que ese iba a ser o primeiro cambio na segunda parte, seguro, sí ou sí, aínda que non tivésemos que mudar o esquema, non? Porque é verdade que outro día estivo mellor, pero eu, para min, tampouco fixo un traballo excepcional Damián outro día, non? Está sendo un pouco irregular. Pero está claro que cando el sae, notase moitísimo. Quero dicir, aí pon Jaime Soto, que é o motorciño diésel do Celta, é evidente. Quero dicir, é un motor sempre capaz de ordear o xogo, de estar sempre moi serio. É un xogador que ten moita seriedade, que tamén aporta non somente disparo de cando en vez, pero aportan moitísimas asistencias e moitas delas son de gol, como non foi neste caso, no segundo gol, no, de Mingueza. Pero realmente ten moita visión de xogo, é un destes xogadores que ten todo o campo na cabeza cando sae, non? E penso que é imprescindible. A día de hoxe é un deses 4 ou 5 xogadores que precisamos para que o partido funcione e saia ben, non? E na súa posición, penso que xunto con Moriba é un xogador, incluso penso que máis que Moriba, quero dizer, é un xogador que dá outro sistema de xogo, de outra visibilidade bastante evidente, non? Comentabas o de que dá voltas sobre si mesmo. Non, que lle critican. Lle critican iso, pero, por exemplo, eso era unha cousa que facía todo o tempo Pione Sisto e quedaba aí, enlexado nesas voltas e non facía nada, sabes? Pero polo menos Beltrán dá unha volta e supoño que se dá para ter consciencia de algo, non? Pero sai, é algo que o mellor tes que facer, non? Pero Sisto, a miña sogra chamáballe o rotondas, porque estaba constantemente dando voltas e non sabía moi ben que ia facer, non? Pero Beltrán, sí, eu penso que Beltrán, ademais, moito de Beltrán. Coa súa é unha persoa nova, porque non sei agora se ten 26, 25 anos. Claro, leva tempo e semella que é maior do que é, non? Pero xa está na historia do noso club, porque xa é un dos xogadores que máis partidos xogaron en primeira división co Celta. Sí. Coa súa idade, 26 anos, Antonio, que naceu en 1999. 26 anos que naceu en 1999. Por iso digo, 25, bueno, 26, non sei en que mes naceu, pero o que si digo é que con esa idade, que parece que aquí leva toda a vida, porque leva moitos anos, así foi un xogador que lle deu ao Celta moitísimo. E a prova está que todos os adestradores contaron sempre con el, distintos adestradores e tan diferentes. Sí. Por iso,
está entre os 5 ou 6 xogadores de maior, porque a mí os números se me van, son de letras, pero quero decir que dos xogadores que máis veces visteron a camiseta azul celeste en primeira división do Celta, e iso é moito, o que estamos dicindo. O sea que, para min, chapó un dos nosos, como di moita xente. Sí, e ademais, mesmo veño de atopar o comentario deste xareiro do Celta, deste ouvinte, que se chama Esteban Andrés Velasco Castro, e que di, me gustaría que algún día en algún podcast se tengan 10 minutos para valorar el trabajo y lo que aporta Fran Beltrán es una leyenda viva y presente del Celta y nadie lo ve. Bueno, hai moita xente que non o ve, pero penso que tamén hai moita xente que sí que o ve. No, pero moita xente non o ve, pero aquí no bar sí, Aquí sí. Aquí dende Fernando, xa ao principio, antes de que Jorge empezase a deleitarnos co seu magisterio, aquí recorda Mon, que tamén era outro dos que aquí no bar celeste, logo evidentemente Jorge e todo, aquí no bar celeste sempre tivemos a Fran como un do mellor que ten o Celta. Está, como decía antes Jorge, está mellor o peor, en momentos altos e máis baixos, como todo xogador, pero é realmente unha delicia telo. Eu quero telo sempre aí. Pero algo de capitán, non esquezades que fora de Aspas é o capitán do Celta. Este ouvinte ecoa o que dixo antes Antonio. Beltrán es titular desde que llegó con todos los entrenadores y no es cross, pero es muy regular, muy regular y aportación brutal, aparte de esfuerzo y sacrificio indudables. Costó 7 millones y hace que sean pocos y barato. Y remata diciendo, es un tío que vale para defender y para atacar y lo tenemos muy desaprovechado, pero tampoco podemos prescindir de él en el eje. Moi ben, totalmente de acordo. Pois con iso, non sei se chegamos a comentar durante 10 minutos a aportación de Fran Beltrán ou non, pero é un xogador que a nos... No, pero levamos moitos minutos. Levamos moitos minutos ao longo dos anos do bar falando de Fran Beltrán, sempre en plan positivo, nunca en plan negativo. E di Susana, que está a escoitarnos, que o bar celeste é beltranismo. Di tamén... Perdón, beltranista, non beltranismo, porque senón sería... Claro. Vicente Javier di, por cierto, Mon desapareció e era buenísimo, segue a ser boísimo Mon e se desapareceu foi polo momento por cuestiones profesionais, laborais, que non lle permiten estar a esta hora, pero voltará e estou seguro de que a lo menos para ese programa de fin de tempada Mon Catalina estará connosco. Bueno, Antonio ou Jorge, quen desexe dar as puntuacións, pois é o momento. Bueno, pois empezo eu xa. Eu dou un punto para Fran Beltrán. Se xogase todo o partido seguramente sería o mellor. 3 para Vicente Guaita e 5 para Moriba. Sí, pois eu teño exactamente as mesmas puntuacións que Antonio. Non falamos, Antonciño? E non falamos, non? Realmente non. Falamos de outras cousas, pero non deste tema. Así que, bueno, a ver se Jorge tamén di o mesmo ou se ten outra... Bueno, quería dicir que moitos podían entrar nestos 3. Sí. Pasa que 3, Mingueza... Neste caso é moi restringido, pero eu lembrome de Carlos Domínguez, lembro de Javi Rodríguez, lembrome de por suposto, Mingueza, que tamén xogou ben. Eses 3 podrían entrar perfectamente, incluso, bueno, o bo partido, ainda que ten que rebaixar un pouco o seu fulgor e a súa fogosidade, Joel Lago, que creo que pode ser un magnífico central se non se queima antes. Sí, estou de acordo. Sí, a Joel Lago pasei un pouco esa xuventude, ¿no? Ás veces se deixa levar un pouquiño por eses arranques, claro. pero realmente, a ver, aí hai madeira madeira para un gran central. Sí, un gran central. Pois eu para, bueno, dar unha puntuación distinta en algunha parte, eu penso que, bueno, voulle dar un punto a Javi Rodríguez, tamén penso por iso que falábamos, ¿no? Porque hai moitísima xente que poderamos meter nesta terna. Sí. Penso que a súa saída foi esencial, ¿no? Para darlle pues, moito movimento. Consistencia. Defensa, saída pola banda dereita, realmente fixo un boísimo traballo que está encadenando, realmente nestes últimos partidos
está facendo unha moi boa progresión, por eso vou dar un punto. Doulle 3 a Beltrán, porque antes falábamos, ¿no? Porque penso que a súa saída tamén deu orde o Celta, foi moi serio, asistiu moi ben, e realmente, bueno, notouse moitísimo. E si coincido, penso que como todos, nos 5 puntos de Moriba. Mira como non lle dá nada a Guaita, mira como non lle razón, Antón, o dardo ese que dice, o dardo ben tirado. Porque iso nese apartado de, bueno, podía dar un puntiño tal, pero é así. No, pero Javi Rodríguez tamén o merece, entón, pois... Sí, hombre, claro que sí, por suposto que sí. Non teño problema en que leve puntos. O dixen antes que sí, que foi tan decisivo como os 3 goleadores, ¿no? Penso neste partido. A min gustoume especialmente esa parada remate de cabeza na segunda metade a saída dun córner que para min foi unha das paradas da xornada, sen dúbida. A outra que fixo un rectificado no aire que tamén era moi difícil, eh? Es que ese rectificado no aire foi moi semellante a varias que fixo Courtois no partido do outro día, que sendo Courtois un tipo de moita máis envergadura e máis aficionado a facer este tipo de movimentos coa man, non? Pero fixo aí, eu penso que ten moito máis mérito ese rectificado coa man no ar que o outro que foi tamén unha boísima parada. Foron dúas paradas sensacionais, non? Se désemos puntos tamén polas paradas da semana, estaría unha das paradas da semana. Claro, que a min gusta de moito Guaita como porteiro, o que pasa é que coincido con Bosco en que esa lesión ou estar mancado tivo moita influencia no seu rendemento desta tempada. Eu non sei se deu puntos ou non, pero dende logo non quitou puntos, en algúns casos sí que deu algún punto, e no caso do partido fronte ao Sevilla é evidente. A pechar eses partidos que o mellor, pues, poderíamos ter sacado un empate e grazas a esas dúas actuacións, pues, se levou a victoria, ¿no? Podemos dicir, Jorge, que Vicente Javier ten razón. Jorge, bueno, no es que no le guste Guaita, es que cree, como todos, que necesitamos un portero joven. Claro, que penso que ese é un bo resumo, ¿no? É verdade que os porteiros poden estar moi activos e moi en forma hasta bastante máis idade que os xogadores de campo, e todos coñecemos casos de porteiros pues, con casi 40 anos e algún incluso superando, non? Eses 40 anos, pero é verdade que para o tipo de fútbol que se está a xogar agora cada vez pasa menos. Cada vez é verdade que non hai tan portero tipo, non sei, non? Casos como o famoso Dino Zoff, que foi campeón do mundo no Mundial de España, que tenía máis de 40 anos e foi campeón do mundo con máis de 40 anos, non? No fútbol de agora é moi complicado ter xa un portero que poda ter esa agilidade, esa chispa, ¿no? Precisa para estar o 100% sempre, non? Entón, sí, penso que é así, que un portero novo, pues, como falamos, ¿no? De Beltrán e os demais xogadores, que teña esa idade, que teña esa posibilidade de ser un bo portero para un tempo, ¿no? Precisamos dun portero titular e non estar pues, cambiando de portería cada 2 temporadas, ¿no? Como pasa agora. Pero eu penso igual, quero decir que a min Guaita me parece un porteiro que o tempo que estivo aquí está cumprindo moi ben, podemos dicir que moi ben, ten ese problema no ombro, que eu creo que é o problema que ás veces non lle permite tirarse en condicións como celo, pero tamén penso que necesitamos un porteiro novo. É dicir, eu tamén, a pesar de que diga de Guaita, digo que realmente necesitamos un porteiro novo que loite con él para ser titular. E a partir de aí que... É dicir, en principio traerlo como titular, pero bueno, que despois se mida. Porque despois se mida con él e, bueno, que poñan os mellores. E, bueno, para rematar, falamos das vosas porras, porque xa temos 1-2 de Marta, 2-2 de Fer, 2-3 de Susi, outro partido con moitos goles, e é certo que o Celta é un equipo que encaixa bastantes goles, pero últimamente tamén está a marcar bastantes. Non sei se algún dos dous ten claro o resultado ou non. 2-1 vai perder o Celta. 2-1 vai perder o Celta. 2-1, gol do Celta para... O gol do Celta vai non marcar Pablo Durán se xoga. Durán. Ok, moi ben. Bueno, pois neste caso o Celta non sumaría puntos para ese obxectivo europeo. Estades todos en plan moi optimista e eu tamén, o que pasa que, bueno,
Pois eu vou repetir a porra desta semana que non acertei por culpa dese gol no minuto 97, porque eu Sí, Aí sí, está sí, sí. Eu pensei niso tamén, sí, sí. ao final pois non foi, porque foi 3-2, pero bueno, pero penso que pode darse un resultado tamén polo que estamos xogando e polo que falábamos antes de ir cara arriba, non? Pode, evidentemente, a porta cero é moi difícil, o Celta non soe deixar portas a cero nestes últimos partidos nin a tempada en xeral, e penso que un gol pois pode ser, pero penso que un 3 pode darse. Sí. Oxalá. Vou en peregrinación ata a universidade, Jorge. Máis de esperanza que outra cousa, pero bueno, Bueno, gustaría non esquedas, Antonio, que no meu primeiro ano de universidade, cando rematou o primeiro curso, un amigo de Ourense, Paco, máis eu, fomos correndo dende Balaídos ata o Cubi, como parte dunha aposta. Dicían que non podíamos chegar aí en 2 horas, e chegamos en hora e 15 minutos. Así que, bueno... Pero eu subo á universidade a renderme aos pés de Jorge. Bueno, eu non subín para renderme os pés de Jorge, pero subín para amosar que podía facer. Ese un 3, si acerta ese un 3, quero dicir, Bueno, pero aínda non dixo os goleadores. Pues veña, para que darlle un poquinho de ánimo, penso que Borja pode marcar, Aspas tamén pode marcar, e Williot pode marcar tamén. Moi ben. Borja, Aspas e Willet, o que non pode marcar, sen dúbida, é Alonso, que non Marcos Alonso, que non a estar, por desgraza, nese partido. Bueno, eu supoño que sabedes que penso que un empate no Real e Arena e unha vitoria fronte ao Rayo Vallecano colocaría o Celta en Europa. Eu iba a dicir un 1, Antón, pero non cho quixen roubar. Bueno, pois moi ben, porque eu digo un 1, porque tende en conta que eu non acertei un só resultado en toda a temporada. Eu tampouco. E levamos 30 e tantas xornadas e non acertei ningún resultado. Así que, pois probablemente non acertarei, pero eu digo un 1, vou dicir que nesta ocasión o gol vai ser de Aspas. Gol de Aspas, un puntiño para despois xa refrendalo cunha vitoria na casa que non a ser doado fronte ao Rayo Vallecano, pero bueno, esa é a idea, porque está tan perto que hai que conseguilo. E non esquezamos que ese dianteiro centro acabado, que veo aquí a non sei que, leva 10 goles, le fixeron máis de un penalti, deu algunha asistencia, chámase Borja Iglesias e será, xa o anuncio, será o eixe do meu próximo artigo no Faro de Vigo. Sí, na sección Estela, Antonio vai... Dende a fiestra vou a dedicar a Borja Iglesias. Porque aparte de ser un extraordinario xogador, é unha gran persoa. E supoño, Antonio, que como estabas a traballar nese artigo, non fixeches unha teijeireta nesta ocasión. No, por eso. Deixaba para o final. Non o tiña falado contigo, pero non estaba seguro. No, deixaba para o final porque tiven outros artigos que entregar en outras revistas e foime totalmente imposible. Bueno, non sei, xa que falamos de escribir, non sei se Jorge, ademais deste libro, O Parlamento dos Paxaros e o libro da Duquesa, traducción ao galego da obra ou das dúas obras, dos 2 poemas longos de Geoffrey Chaucer, non sei, Jorge, se estás a traballar nalgúna cousa máis neses intres. Supoño que a resposta é que sí, pero non sei se os podes desvelar do xeito que se o fixo Antonio. Pois sí, xa sabedes que eu non adoito a quedarme quieto no sitio cando remato unha traducción, sempre estou pensando en posibilidades, ¿no? de textos pues, que poden ser interesantes para esa colección, ¿no? Sempre pues, falo con Raúl Gómez Pato, que é o director da colección Vétera, con Moisés Barcia, de Rinoceronte, para ver pues, que lle pode interesar, ¿no? E tamén así, sen moita presa, tampouco sen ninguna data no horizonte, empecéi a lidiar coa Curuxa e o Rei Señor, que é un texto medieval inglés que tampouco está traducido, non hai nin tan sequera traducción ao castelán. De feito, é unha traducción que tamén propuxen a varias
editoriais en castelán, pero xa sabedes que o mundo editorial en castelán sempre a resposta é a mesma, eso non interesa, pero logo o mes seguinte ves outra cousa que é menos interesante porque a fai fulanito, menganito, non son cousas dese tipo. Entón, empezar a facer tamén é un problema que ten unha métrica moi bonita e que en galego pois a rima queda moi ben. E propuxen a Rinoceronte pois facer este texto que tamén un poema neste caso do xénero do debate, no? Donde dous paxaros simbolizan dous mundos, no? O mundo político e o mundo eclesiástico en loita, no? Dentro pois, dos contextos de debates medievais do século XIII, pero que xustamente nestes últimos días que estivemos tan atentos a algo tan medieval como foi o conclave que elixiu o novo Papa, se falaban de moitas cousas da separación entre Iglesia e Estado, da que xa se falaba nos tempos deste poema, ¿no? Tamén, pois, dos debates que tivo Enrique II con Thomas Becket naquele momento. Entón, bueno, é un poema que penso que dá moito xogo cultural, moito xogo tamén lírico, ¿no? Porque, no fondo, son textos moi semellantes ao que decía antes Antonio, que son poemas que poden ser incluso hasta dramatizados, ¿no? O Parlamento dos Paxaros se podería levar a unha versión dramatizada con diferentes actores e actrices que desen voz a eses paxaros e un narrador mesmo e funcionaría moi ben como poema dramático, ¿no? Entón, aí estou convertendo esa curuxa, ese rei señor ao galego, para o ano que ven, seguramente. Cal é o título en inglés do poema? O título é The Owl and the Nightingale. The Owl and the Nightingale, sí, por suposto, que ademais era un deses poemas que había que traducir do inglés medieval ao inglés actual nas clases de Middle English. Sí, porque ten unha linguaxe moi interesante, ¿no? Está aí nun momento de transición entre un cambio lingüístico a outro. Era un texto pues, interesante desde o punto de vista literario e tamén interesante desde o punto de vista da evolución do linguaxe, ¿no? Por iso era unha desas traduccións que os 10 primeiros versos sempre se soían traducir, analizar e comentar nas clases de Middle English. E que cando propós estas traduccións para Rinoceronte, tes en conta que sexan textos que non estean traducidos ao castelán ou iso non importa tanto? Eso non importa tanto, pero é un plus, porque realmente sí que penso que unha das vantaxes tamén forma parte da filosofía editorial de Rinoceronte. ¿No? Se ti tes que competir nun mercado con traduccións en castelán, pois non ten moito sentido traducir sistemáticamente a Julian Barnes ou a Paul Auster ou a alguén ao galego que na mesa de novedades vai estar ao lado da traducción o castelán, que pode ser un erro, pero realmente se ti queres competir e queres darlle ao lector literatura traducida que poda ler, é máis interesante descubrir pois iso, ¿no? Voces como Hans Kahn, voces como foi a literatura nórdica no seu día, hai moitísima literatura, e se tes xente que poda traducir novelas do finés ou novelas do serbio, como foi o caso dun par de novelas que traduciu Rinoceronte que tiveron moito éxito, a de O bosque dos raposos afogados de Arzo Pasirina, que é do finés, que tamén tivo moito resultado. Sí, é interesante, penso que un dos éxitos, ¿no? De Rinoceronte como editora é iso, ¿no? Dar novela, dar poesía ou dar algo que o lector que manexa as dúas linguas, tanto galego como castelán, pode ter unha novela traducida a un poema ou algo que non estea en castelán e así pois poder gozar dela, ¿no? E sobre todo coidar moitísimo a traducción. Eso é absolutamente fundamental, porque se non chegaríamos a menospreciar non só a literatura, sino a propia cultura galega, non? A mí eso me parece, eu son un auténtico seguidor de Rinoceronte, porque está achegando a literatura en galego, títulos, autores e autoras verdadeiramente extraordinarios. E esa colección na que está o teu libro, Jorge, se un se para a ver a la pela,
a de xente, a de textos importantísimos e necesarios que non comerciais, pero sí moi importantes para a cultura dun Claro. pobo, non? Esto, A min iso é o que máis me gusta moitísimo o Rinoceronte, sinceramente. E Antón, perdón. No, que son textos que, aínda que non sexan moi comerciais, unha cultura No, que se de ter pero ten fondo. que haber ese tipo de Ten que textos haber. porque de comerciais xa nos enchen todas as mesas as librerías. Totalmente. Iso é unha realidade. Eu, por exemplo, Antón, non puiden facer a teijereta porque hoxe tiven CIES Podcast e tiven que prepararlo porque quería falar de Mahmoud Darwish, que é un poeta palestino extraordinario, poeta nacional palestino. Tiven que ler bastantes poemas del, que xa reler poemas del, xa tiña eu unha edición dos seus poemas anteriormente e non puide non facer a teijereta, pero que maravilloso é entrar nestas historias, nestes poemas, nesta situación e poder expresalo, e poder dicilo, e poder sentirte ben poñendo a túa parte para que as cousas melloren e vayan mellor. E iso, ás veces, pode facerse a partir da literatura, que é o que Jorge, dende logo, está facendo, Rinoceronte tamén, e eu tamén tento facelo dende o meu propio campo, non? Unha aperta, por certo, para Rafa Valero e para Guadaguerra do CIES Podcast. Aquí teño outro libro de Rinoceronte, curiosamente, que tiña en riba da mesa, de Aki Shimazaki, da Pentaloxía da Sombra do Cardo. Eu lin aí... Está tamén traducido o castelán e o catalán, pero en galego pode toparse en Rinoceronte. Sí, mesmo, aínda que haxa traducións ao castelán, lembro agora mesmo os dous casos moi recentes de dúas novelas que sí había traducción ao castelán, pero que a traducción en galego é magnífica, que son a novela de John Williams Stoner, que é unha novela impresionante, e a traducción ao galego é fantástica, eu penso que é mellor que a traducción en castelán, e tamén acaba de publicar hai un par de semanas En canto agonizo, de William Faulkner, que estaba traducida, pero que unha traducción... Perdón? En canto agonizo, de William Faulkner. Sí, A luz que agoniza, que se traducía en castelán. A luz que agoniza, que se traducía sí. É unha novela impresionante, non? Que tamén forma parte deses clásicos que, aínda que xa estean, pues, se tes unha colección de literatura contemporánea, teñen que estar... E con outra particularidade, que non é que estean de moda, non? É dicir, non que estean aí nas mesas como, William Faulkner nunha mesa. Non. William Faulkner está dentro da colección, algúns dos seus libros incluso están descatalogados. Entón é maravilloso que vexan a luz de novo en galego, non? A mí iso me parece que é unha aportación, un achegamento á cultura galega que merece, de verdade, mi máis enorme aplauso, non? E tamén unha aperta a Moisés Barcia que, bueno, a quen sigo en redes sociais pareceme unha persoa excelente, aínda que non o coñezo en persoa, e unha vez máis para rematar, Geoffrey Chaucer en traducción de Jorge Luis Bueno Alonso, O Parlamento dos Paxaros e o libro da Duquesa en galego publicado pola editorial de Cangas do Morrazo. Rinoceronte, a todos os ouvintes que estiveron no chat, que deixen comentarios pola parte de baixo coas súas puntuacións, coas súas porras para o partido de mañá, sí, mañá, martes xa, xoga o Celta no Real Arena, penso que ás 8 da noite aí en España, por tanto, a 1 da tarde aquí en Jackson. Grazas polos vosos comentarios, por estar aí, como sempre. E, bueno, grazas a todos os colaboradores que estiveron hoxe, dos que restan aquí para rematar e dar ese berro celeste, simplemente Jorge Bueno e Antonio García Teijeiro, pero tamén estiveron Marta Comesaña, tamén Susi Bugallo e, por suposto, tamén Fernando Rodríguez Estevez. E agora... Antón, co ben que soaba a Noeta, que mal soa eso de Real e Arena. Sí, a Noeta soaba moi ben. De verdade que eso Real e Arena, ahora todo é arena. As mozas do equipo de baloncesto do Valencia, que eran campeonas da Liga Feminina, levaban aquí, por detrás, Quirón Salud, tócate o nariz. E por delante, e por diante levaban Roy Arena. Tío, esto... Arena, que algo moi terrorífico. Pero bueno, perdoa por esta cuestión, pero es que cando lidamos a Noeta, que bonito a Noeta,
É dicir, Claro. Real e Arena. Xoga no Real e Arena, vale? Pois vale. O a banca Balaídos, non? Pero segue a ser Balaídos. Bueno, Segue a eso ser é... o Estadio Municipal de Balaídos. Claro, o que pasa é que eso, mira, chegas a puntos estúpidos como que os dous estadios rivais se chaman igual. A banca Balaídos, a banca Riazor. Exacto. A banca. Pero ao final, Balaídos, Riazor xa está, non? Ou cousas como o Metropolitano, non? Que a xente se queda co Metropolitano porque a primeira parte vai mudar cada 2 anos, dependendo Claro, Claro, claro. sí. Claro, efectivamente. No, o Celta xoga en Balaídos, que ademais é un nome excelente e histórico para o estadio, que algúns dicían que querían levar a outra parte, pero xa sabemos que esas cousas non poden ser e non serán porque non poden ser. Entón rematamos con ese berro celeste para axudar o equipo mañá que vai a partido en Donosti. Moitas grazas, Jorge. Agardámoste na vindeira ocasión. Gracias a vos, a ver que tal se nos dá mañá a saída a Donosti e falaremos antes de que chegue xa o seguinte partido o piques de rematar a semana. Esta semana temos moito chollo. É que non temos tempo nin para traducir poesía medieval con tanto partido tan seguido. Xa empezamos tamén como aí cos exames finais, e mañá teño exame de 4 a 7 e xusto vou rematar para coller o bus e chegar a tempo para poder ver o partido. Moi ben, pois moita sorte pro Celta que a precisala e Antonio tamén moitas grazas como sempre por estar aí. Penso que a audiencia quere unha teijeireta, pero xa chegará nun programa vindeiro. Pois sin nada, moitas gracias, un placer. E oxalá pudésemos estar falando sempre deste Celta así, desta maneira, ilusionados e non tremendamente enfadados e tremendamente nerviosos como en outros tempos, non? E digo, a pesar de todo isto, digo todo a pesar da directiva. Correcto. Iso tiña que entrar tamén. Para rematar, eu deixo o balón botando porque ademais teño camiseta antiga destas dos anos 90, tocou hoxe, así que deixo vos botando o balón e vos rematades coa cabeza, co pé, como desexedes. Preparados? Preparados. Como a sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta! ¡Celta! Moi ben, bueno.